Trebóns, o coro de Bioño, a Rapsodia Garbanceira, o esplendor da natureza. Vimos entre todos, entre todas, ver como saía o sol do mar. Pero claro, en fin, a natureza é maravillosa, pero nós vivimos nunha cidade na que acontecen feitos extraordinarios. Si, Álvaro Cunqueiro falaba do realismo máxico. Cousas maravillosas na realidade, non. Nos vivimos no punquismo máxico. Porque pasan cousas brutais. Por exemplo, collemos un coruñés calquera, eu, Suso Souto, 46 anos, unha lembranza da infancia. O petroleiro Urquiola. O petroleiro Urquiola foi un efecto tan especial, tan extraordinario, que vimos, atención xente nova, vimos chover do ceo pingas de auga negra. O fumo de petroleiro subiu ao ceo e provocou unha chuvia de auga negra. Pensábamos que era o efecto especial máis intenso que podía acontecer nin nas películas de Matrix nin na Guerra das Galaxias. E de súpeto, o capitán, aquel Stravidis, colleu mal a curva da torre, espetou o marexeo contra a torre e vimos arder o mar. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario e de súpeto veu un efecto especial odorífero. Unha montaña, con perdón, de merda, no Portiño, que é o océano, e a Coruña toda enchese dun fedor que penetraba. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario, mirades en un sitio extraño, extraordinario, e pola parte de Ferrol, a plataforma petrolífera máis grande do planeta Terra, o Enterprise, famoso, rompeu amarras e aparcou en doble fila en riba da Ponte das Pías. Se chamaba o Interpías, en fin. Temos que cuidar un pouco este mundo, e por tanto fixemos unha canción protesta. Non sei vos, pero, digámoslo claramente, que lles fala, cando chegamos, estás así aguantando un pouco o intestino, e cando chegas a Pontevedra, aproveitas para botar un peidillo total, como cheira que a Petrena xa non da igual. E aquí na Coruña, cando nos ven o vento da refinería, en fin, esta canción ten este retrouso. Meicén de cheira, Pontevedra, a Petrena. Intentámoslo. Coro da Sagrada, 1, 2, 3. Meicén de cheira, Pontevedra, a Petrena. Outra vez. Meicén de cheira, Pontevedra. Pero hai pouca rabia. Ten que haber un poquinho así, un chisco de odio, non? Cando decimos. Venga, vai. 1, 2, 3. Meicén de cheira, Pontevedra, a Petrena. Aí está, queremos cambiar o mundo para mellor, facer máis fermoso, con unha forza que chama a música. Imos intentar utilizar o acordeón como unha máquina prodixiosa e ese aire cheirento que entre por aquí e que transforme en música. Despois todo días en croma, el perollo do Pontiño, e beber a Coruña, e bonito dice, xa pa poder accionar, e cheio verde Pontevedra,
boa esta. Cortar. Cuatro cordas y un corazón. ¡Guau! Cousa bonita. Pois entre todos e entre todas depuramos o ambiente e onde había malos olores agora hai música. Evento tan fermoso.